Nesta ocasión, o xurado que tivo a difícil tarefa de elexir aos premiados estivo composto por dona Mónica Alonso, doutora en Belas Artes, dona Esther Muñoz, directora da Escola de Arte Ramón Falcón, e dona Blanca Besteiro, licenciada en Belas Artes e restauradora. Imos proceder xa a dar lectura aos premiados neste 12º concurso de pintura rápida, porque é o que todos e todas vostedes están agardando. Imos comezar a nomear polos accesits e remataremos cos primeiros premios. Por favor, os premiados e as premiadas poden acceder para recibir o seu diploma por este lado, pola a miña dereita, onde teñen un espacio aberto para poder incorporarse a donde están o xurado e representantes da Corporación Municipal. O accesit número 7 para Quila Yolanda Cornejo Aradas.